Amigas y amigos benovedes, é tempo de actuar. Esta xente nova é xente de acción. A nova irmandade nacionalista somos xente de acción. E somos xente que amamos este país e que amamos a vida con dignidade neste país, compartida co resto dos povos do mundo. Non vamos renunciar. A política, igual que a acción social, son actos de amor, o noso, isto que estamos facendo, isto que fai esta xente nova, isto que acabades de ouvir, isto é defensa da vida. O de Gallardón é maltrato ás mulleres, hai que chamalo por seu nome. Con vosso permiso, e a usarlo da vosa confianza, vou rematar xa e vou dar paso ao acto central que estaredes desexando poder disfrutar. Pero eu quería pedirvos permiso, espero que me concedades, para pôr en práctica personalmente isto que vos dixen hai un momento. A acción política e a acción social son actos de amor. Eu aprendí a amar este país a través da voz da persoa que vai falar a continuación. É algo por o que estou e estarei eternamente agradecida por terme aberto ás portas. Querería un acto íntimo, máis que un acto propuso en calificativos, que estou certa que todo o mundo estará sobre el mellor dos que eu poida decir. E ese acto íntimo que quero compartir con vos é dedicarlle un poema de Ramón Cabanillas, un poema que Ramón Cabanillas escribiu os albores do século XX para o movimento agrario e caciquil galego, que para mí reflite e representa o máis famoso do seu pensamento útil e necesario para este país e a súa xente. O poema di: Irmáns, irmáns galegos, desde Ortegala o Miño, a Poña do Conciño pagamos realidade. Que vexa a vida podre cobeira da canalla, a aldea que traballa, disposta para loitar. Antes de ser escravos, irmáns, irmáns galegos, que corra o sangue a regos desde a montaña ao ar. Ergámonos en medo, que o lume da toxeira envolva na fogueira o pazo señorial. Xa o fato de caciques, ladróns e herexes puxe, o redentor empuxe, da alma regional. Antes de ser escravos, irmáns, irmáns galegos, que corra o sangue de vos dende a montaña ao val. Delantes mortas que escravas, delantes mortos que escravos, con todas e todos vos, con a voz nacional, na nova Asamblea Nacionalista, José Manuel Veigas. Amigas e amigos, compañeras e compañeros, irmás e irmáos, velequí a nova, velequí o movemento cidadán do común nacionalista e de esquerda que, como seu nome indica, nace para anovar a cultura política, para anovar as relacións entre a sociedade civil e a instancia política, para proxectar un proxecto político concebido, engendrado no seo do povo. A nova irmandade nacionalista, a nova irmandade que son seu propio nome fai referencia tácita ao momento histórico
en que o máis lúcido a cidadanía galega, o conxunto de cidadáns autodescolonizados, a comenzo do século XX, deu o paso de facer explícita a condición de nación do noso povo, e fixo explícita a reivindicación dese povo como unha nación, e, polo tanto, explícitamente se declarou nacionalista. Estoume a referir, naturalmente, ás irmandades da fala da que surdiu a xeración nos, da que acabaría surdendo o Partido Galeguista da República, da que loitou por este país como non loitou ningún outra cosa política. E todo o que e nacemos coa vocación, ademais, de que esa irmandade se extenda, vertebre e artelle a todas as cidadanías do común, de todos os povos do noso espacio, do noso contorno. Nacemos coa vontade de que este deseño, esta nova realidade, que xa tan ben explicaron todos os mozos e mozas que aquí están, demostrando que nos sí que queremos facer emerxer un liderado plural e colectivo, que facer o relevo de xeración para que eles e elas tomen o relevo do novo ciclo histórico que está a comenzar. Pois queremos agradecer a presencia, a aceptación do convite para asistir aquí da esquerda abertzale de Euskal Herria. Que nos debe servir de exemplo e referencia. Eu sempre fui absolutamente contrario a calquer caste de mimetismo, mas en troques somos conscientes de que compre aprender as leccións que non recibimos polas experiencias de outros povos. Esa nova esquerda versale foi capaz de vencer un drama, unha traxedia, un trauma brutal que neste país afortunadamente non tivemos, que o trauma causado pola decisión da loita armada, foi capaz de curar as feridas, foi capaz de inserir a distintos sectores populares, foi capaz de artellar o que hoxe é a maior. Ese exemplo debemos ter moi en conta, nos teñen en conta sobre todo os que pretenden monopolizar o nacionalismo galego actual, negándonos na pluralidade. Por iso é menos radical, digo eu. Non por iso o que se forxou como Sorco, como Bildu, agora como a maior, nin vanguén vai ter a ousadía de dicir que é menos radical que a esquerda versal e histórica do País Vasco, a esquerda histórica de Euskal Herria. E que a veces pasa ao revés, cando se invoca unidade é para establecer un pensamento único no que calquera discrepante non ten lugar, e naturalmente esa unidade invoca para amansarse e aceptar unha serie de cousas que os nacionalistas nunca aceptamos. Vamos confiar un segredo. Vos confiar un segredo de índole persoal, pero antes quero tamén agradecer a presencia do Bloco de Esquerdas Portugués, esa organización que tamén surgiu e se instalou como estamos a surgir, no, consciente que estuvera no Partido Comunista Portugués, consciente que estaba noutras esquerdas, nunha especie de arquipélago das esquerdas, e que foron capaces de pasar da UEDP, da Unión Democrática Popular, que foi o seu xérmolo, a construción do Bloco Esquerdas, que sí que leva unha trayectoria de nova cultura política, de nova maneira de entender a esquerda e de maior radicalismo ante todos os problemas do que tivo ninguna esquerda en particular até agora. E non faltaba máis. Faltaría máis que non mencionase tamén a aceptación de convite e a súa presencia de representantes do OLP Palestina. E quero aproveitar o nome da nova
aproveitar a ocasión para denunciar o que está a facer o Estado sionista, racista e xenófobo de Israel, que non ten nada que ver con a diáspora do povo xudeu sacrificado noutros decenios, senón que é a expresión dunha versión deturpada e absolutamente paranoide de calquer caste de nacionalismo. Ese povo xudeu é o propio que dentro de Israel as clases populares están a padecer a autocracia de quen se disfrazan dun Estado democrático para esmagar os de dentro cando son de abaixo e para continuar unha guerra colonial, unha guerra de exterminio contra o povo palestino que comezou en 1948 e que agora, aproveitando que os focos de importancia da centralización mundial son o que está a acontecer en Afganistán, o que está a acontecer en Irak, o que está a acontecer en Siria, están aproveitando para intentar levar a cabo o que Ben Gurión non chegou ainda a levar a cabo no sur de Palestina, os únicos minutos que quedan, sexa Gaza, sexa o sur. E, por lo tanto, nos estamos plenamente solidaridade con o povo palestino. E, outro tanto, quero decir a respeito do povo saharaui. En Brasil, o campesiñado revolucionario organizou un movimento increíble que siga a loitar por unha auténtica reforma agraria en profundidade que o movimento nos enterra. Os labregos e as labregas, os campesinos en terra, que son outro exemplo. Pero o povo saharaui é hoxe un povo sen terra, un povo expulsado do seu propio territorio, un povo condenado ao exilio permanente coa complicidade do Estado español, que non resolveu o problema cando podía e debía nos anos 70, coa complicidade de toda a chamada comunidade internacional, a comunidade dos sátrapas das grandes institucións de poder internacional, que evidentemente non queren meterlle man ao problema, porque sei que a Marrocos é moi importante xeoestratégicamente, e entón resulta que o povo saharaui ten que seguir condenado ao exilio permanente e ao desamparo total. Pero dito isto, eu quero retomar o fío da miña intervención. Esta, a nova que está, acabades de percibilo, é a irmandade dos máis novos, dos mozos e as mozas que xa están a anovar a nosa cultura política cos outros novos, máis veteranos e curtidos, que recuperamos os polvos e a ledicia do combate emancipador coa enerxía que nos transmite esa xente moza decidida a construir un outro mundo non só posible, sino absolutamente necesario e que ineluctabelmente virá a empezar polo mundo que é Galiza, como decían moi ben os nosos devanceiros da xeración nos que nos decían, ti dis que Galiza é pequena, pero Galiza é un mundo, en este mundo é onde queremos empezar a proceder a nosa contribución aos procesos de emancipación de toda a humanidade. Grazas a todas e a todos vós. Eu sempre tentei, e case que sempre conseguir, ser absolutamente sincero. Sempre quixen decir o que pensaba. E logo sempre procurei facer o que dicía. E eu quero decirvos que levo unha tempada en que pasei por un proceso de análise, de diagnose autocrítico e avaliativo no que a miña preocupación medraba día a día, na que eu xa chegou un momento que non sabía se o rol que me atribuíxedes e que non merezo, pese a todo o que digades, porque é importantísimo, insisto, en que a nova esa hermandade nacionalista sexa realmente unha floración da cidadanía en pé, e polo tanto ten que haber unha constelación de polos de referencia e non un polo único. Hoxe sinto-me reconfortado despois de vervos, despois sobre todo de escoltar aos mozos e as mozas que falaron e que xa vos expuxeron o noso
programa fundamental, os nosos principios éticos, ideolóxicos e políticos. Eu só podo asumir ser a vosa voz e non a miña propia. Eu só podo asumir ser o vosso espello e non a miña imaxe. Ser un compañeiro na promoción dun liderado plural e colectivo, e ser unha man tendida ao relevo no novo ciclo político que está a comenzar. E estar eu na encrucillada da vosa diversidade converxente no novo proxecto común. Un novo proxecto común que ten que ser de e para a maioría social da nosa nación, como xa dixeron as señoras. Na súa dobre condición de povo galego soberano con dereito a decidir, a autodeterminarse, polo tanto emanciparse, e no seu caso a formar un Estado independente, se así o quere o povo galego, e na outra condición de común cidadán con dereito ao benestar. Un novo proxecto común cidadán galego para unha maioría social que está integrada por xentes que viven primordialmente do seu traballo, na súa diversidade de formas e manifestacións deso que é traballo, desde o traballo asalariado da clase obreira, o traballo dos outros traballadores asalariados de servizos, do funcionariado, o traballo do campesiñado, dos labregos, dos mariñeiros da costeira, o traballo dos autónomos, o traballo dos que rexen pequenas en unidades de producción chamadas empresa e que están sistemáticamente sendo chuchados o sangue deles e os seus traballadores por esa oligarquía financiera que Sousa Santos definiu como castigo financiero con toda a razón do mundo. Mientras que vivemos, viven primordialmente o seu traballo e non integrada polos parásitos sociais e eschuchan o sangue e as enerxías. Unha maioría social espoliada pola voracidade delincuente dunha fascistoide oligarquía financeira, dunha plutocracia cosmopolista que hoxe está constituído no auténtico e único poder político na sombra dos que todos os gobernos, inclusive a Merkel, a Caixina Merkel, son simples títeres e monifacios de esperpento. Non fan máis que transmitir as ordes que lles dan. E naturalmente as ordes son chucharlle o sangue á cidadanía para tentar manter os seus lucros especulativos. O momento en que se esmorra a vaca, de que van vivir? Como decía unha diputada da Esquerra Republicana de Cataluña, ainda onte, aquela alegoría do burro, do home que tentou aprender de o burro a vivir sin comer, e cando o burro xa estaba a pique de ter aprendido, naturalmente, morrer. Pois nós non imos ser o burro que morra, senón que ximos hemos ser a cidadanía que vote dos seus cubículos a toda esa oligarquía plutocracia, a todos esos nazis necios que hoxe nos escuchan los años. Tenemos que seguir exemplos que se deron en Latinoamérica. Tenemos que aprender las experiencias. Hoxe, as novas formas de Estado de Constitución, como a ecuatoriana, que incluso inclui por primeira vez os dereitos da natureza e da terra na Constitución ecuatoriana, como a Constitución boliviana, que recoñece e establece a pluralidade nacional de Bolivia, un Estado onde a maioría, que era naturalmente de povos originarios, os quechuas e sobre todo os aimanas en Bolivia, non eran realmente cidadanos, son os criollos. Movimentos xurdidos en loitas específicas por problemas concretos, como pode ser aquí a loita dos labregos contra a fumigación das florestas de eucalipto, por chamar de florestas, e a morte das abellas, ou a loita dos que
comunidades de montes que hoy están parados de nova, reforma de reordenación de las masas forestales que acabe con darse los incendios. Si realmente estivesen a intentar reducir o custe las instituciones, aparte de lo primero que podrían hacer era marcharse. Porque custe marcar las instituciones que están dañando el niño a hacer todo lo contrario, hasta que el puto de ahí, es suyo país, ¡fuera de ahí! Lo primero que podrían hacer. Aparte de esto, si quieren reducir escalas, que simultáneamente supriman la ley de dons, y que por lo tanto se acepta un sistema electoral de proporcionalidad simple y directa, de manera que absolutamente todos los votos en proporción a cifra de votos se traduzcan en escano, en que supriman ese mínimo 5% y no utilizan votos. Ellos quieren ir como la poca a Cuba, quieren renovar los compañeros, quieren votar todos los parlamentos, aunque no seamos aparatos mediáticos electorales, en mercadotecnias que nos sirven para difundir narcóticos, para lanzar a mancheas estupefacientes contra la ciudadanía más desinformada. Había que recordarles aquello que dijo Castelao en una ocasión, dos cosas. Aquello que Castelao dijera cuando, antes de comenzar la República, en la fase aquella de transición entre la dictadura de Primo de Rivera, que fue luego la Primera República, que falabas a los políticos de antes, los políticos de ahora. Un jornalista preguntóle a Daniel, ¿e vostede é dos políticos de antes ou dos políticos de agora? E o Castelao contestoulle, non, señor, non, eu soño dos de despois. E a segunda cousa, que cando lle preguntaban por que non empregaban máis métodos de propaganda, naturalmente o Partido Galeguista non tiña os fondos que tiña Cedo, por exemplo, naturalmente. Él dicía, eu non teño vocación de estupefaciente. Nos temos vocación de ser un antídoto contra estupefaciente. E o primeiro que poden facer é escasa aí antes de que o votemos fora con un exército de fungueiristas, cortar arbolitos que facemos un sacrificio. Terceiro, facer que expulsa que montades que os que se participen diante de San Caetano. Cercamos San Caetano, hacemos una central indefinida y este curso como el rato de la Santa Catarina, el rato de la Nación. Pensábamos todas y todos nos que nos no nos dejamos asustar ni intimidar por las suas bravatas. No nos dejamos ni siquiera asustar ni intimidar por la catástrofe que están a provocar, que hemos pagar nos mientras no hayamos votado do goberno do Estado en onde hemos, con todos os povos e cidadanes de Europa, empezado a construir a Europa social dos povos e cidadanes e acabar con esa Unión Europea que é un cárcere kafkiano, un cárcere kafkiano que bota fora de aos que veñen do sur, son emigrantes que afogan nas augas mentras que eles paseanse nos seus corredores. Peligroso. Pero compre que pagamos o traballo didáctico e pedagóxico coa cidadanía da aprendizaxe dunha nova cultura política e que pasa por erradicar o medo. Son eles os que teñen medo. El señor de los hilillos está asustadísimo. Nin siquiera foi capaz de acudir ás Cortes á última sesión, só foi para votar. Agochouse na Moncloa, só foi a montar, a votar. Esquece aquilo que todos os paisanos souberon sempre, que cando hai canceibos no monte ou nas eiras, que non o coñecen aún, o peor que podes facer é darles a entender, manifestar que sintes medo, porque entón seguro que se che botan a gorxa. E é o que lle vai pasar a Rajoy cos cidadáns si prospera esa iniciativa que está xa circulando en internet a ámbito de todo o Estado para o 25 de setembro facer unha concentración en Madrid e rodear as Cortes con unha sentada hasta que limita o goberno e se insoman as Cortes. Non estamos por esa gorxa, é a mí que temos que pagar nos en San Caetano. Nos, de manera, temos que facer o mesmo que está
tenemos que autodeterminar. A autodeterminación é un proceso. E cada vez que non nos autoorganizamos na diversidade ideolóxica que non existe, sobre todo, de lecturas do proxecto estratégico do nacionalismo dentro do propio nacionalismo da esquerda, cada vez que facemos iso, estamos exercendo a autodeterminación. E temos, por tanto, que ser capaces de exercer a nosa soberanía moito antes de que non a transmitan ou se teña declarada por un referendo. Temos que exercer a soberanía, por exemplo, organizando a movilización para asaltar pacíficamente, cívicamente, San Caetano, sin agarrar a que o fagan las cortes do Estado. E eu, en nome da Nova, exhorto as outras organizacións políticas existentes no ámbito do nacionalismo, e da esquerda, do centro esquerda para a esquerda, e mesmo as organizacións de ámbito estatal, que asuman o dereito de autodeterminación tal como nos entendemos, e, por lo tanto, o dereito de autodeterminación do povo galego, exhortos a que se ilvanen e que entre todos hagamos accións conxuntas que efectivamente acaben con este régimen para empezar ao nivel do propio da autonomía galega, a autoanemia que se tome a autonomía. Entón sabemos que é esta comunidade. Ese proxecto común ten que ser, insisto, unha alternativa forxada no seo da sociedade civil, pola cidadanía en marcha como protagonista, participativa e organizada, e proxectada e catapultada na sociedade política, insisto, nos términos de Gramsci. A formulación política dese movimento ten que ser a súa expresión, simplemente. E a súa organización política só pode ser a súa ferramenta. Non pode entrarse nun proceso que invirta os términos e que resulte que acabamos no partido guía, no partido tractor, e que o de arriba a baixo que dice os cidadáns olles consulta ao sumo se lles parece ben un malo que decide a cúpula. Eso é a inversión da democracia e, ademais, é a morte do proceso, porque eso vai esmorecer o florecemento inicial da participación cívica criativa de como se saudir. E ten que ser unha alternativa para a longa duración. Non pode ser un trebello circunstancial para ninguna conxuntura política institucional de circunstancia. É evidente que, aínda sin o marco da autoanemia, se convocan eleccións ao Parlamento de cartón, do hórreo, que realmente se reduce moito, caberán un hórreo, sin máis, e entón podemos sacarlos a todos, xa, con os pescozos. Si se convocan eleccións, hai que estar en condicións. E hai que estar en condicións de que xa teñamos logrado unha masa suficiente no movimento cívico para que sexa ben capaz de voltar de San Caetano a estes actuais inquilinos. Pero este proxecto nace e esta organización nova nace para a longa duración. Por que? Por algo moi simple. Porque estamos convencidos de que, aínda que se gañen eleccións nas actuais institucións políticas, dificilmente se pode facer outra cousa que votar aos que están, pero dificilmente darle a volta polo forro ao que está acontecendo e as liñas que siguen. Pode se frenar o proceso, non se pode mudar. Compre orientar todo este proceso cara a unha nova creva democrática da segunda restauración borbónica, unha creva democrática dun regime partido do fraude da transición e que está a podrecer o principio. E iso significa, por tanto, que esta primeira fase na andaina, encaminhada con unha crea democrática, que require unha moi lúcida estrategia de alianzas a nivel de Estado para accións comón, sin perda do proxecto emprendido de cada quen e da nosa identidade, esa primeira fase, esa fase non é máis que a primeira etapa dun novo ciclo político e histórico. Estamos ao remate de un, insisto nisto, díxelo moitas veces durante estes meses, ao longo e ancho da nosa nación. Quero repetirlo hoxe aquí, estamos ao remate dun ciclo histórico
do réxime político nacido do fraude da transición. Estamos ao remate de un ciclo histórico da Unión Europea que vai cair escachizada precisamente pola teimudez absolutamente pitoña dos propios poderes que intentan xincharnos o sangue, que acabarán derrubándose eles sós. E estamos ao final dun ciclo histórico, por suposto, no sistema mundo, ao final do ciclo de hegemonía yanqui, gringa, norteamericana, como queñades deciros, que está a esperdexar e que por eso xa se conduce nos conflitos a nivel internacional como se conducía cos gánsters de Chicago, o ben de protección, sino asasino, dende Bin Laden, que o liquearon así, ata Libia, que pois ese o que se pensa daquele regime e do señor Gaddafi, o que non había dereito é a tomarlo como pretexto para efectivamente cargarse todos os avances da sociedade de Libia e poñer ao povo libio na situación que está ahora, e además como vendetta. Estamos a imaginar que estamos a comenzar un novo, temos que estar moi consciente e a primeira etapa é a que nos debe conducir ao cambio do réxime político, ao exercicio da nosa soberanía política cara a independencia como povo, como nación galega, ao salto adiante para mudar as condicións nas que se poda facer, efectivamente, sí, unha política social para a maioría social, de protección e maioría social, de todo o que dixeron os rapaces e rapaces, que non vou repetir, é que sexa tamén a crema democrática co regime do Estado español. E para iso, evidentemente, o motor ten que estar na cidadanía, compre esa nova cultura política, compre ese proceso de aprendizaxe democrática radical e auténtica, que compre a recuperación plena e a plena vixencia dos valores republicanos. Compre unha refundación republicana. E remato. Os métodos son moi variados, pero sobre todo os métodos creados por todos os nosos ancestros, por os grandes movimentos do último século e medio, os movimentos revolucionarios de clase, a loita das clases sociales explotadas contra o capital e contra as oligarquías, os movimentos para os delitos cívicos, como o movimento dos negros americanos ou como o movimento dos povos originarios, os movimentos indigenistas en Latinoamérica, en Asia e en África, e o movimento da coordinación, artellamento, da serie de líneas de combate a movimentos sociais para establecer, criar, construir unha ferramenta que producise realmente un cambio de réxime político. Remato de verdad dicindovos que estamos nun momento que xa é a hora de recuperarmos o protagonismo como povo e como cidadáns, é a hora da cidadanía exercente, é a hora da soberanía popular, é a hora da reconquista dos dereitos e liberdades cívicas e políticas e nacionais, é a hora da rebelión cívica, da insumisión, da desobediencia cívica organizada como povo e como motor da emancipación, é a hora dunha creba democrática, é a hora da república, da primeira república galega, que ten que nacer de ver adiante a nova. Viva a nova, viva o povo galego, viva a vida cede, soberana e popular. Muchas gracias. Yeah.